No camiño había un home. No camiño había un home. Chamábase Tiziano Picón, era o mestre. Chamábase Tiziano, soletrean as serpes. Chamábase como home que arrastraba unha maleta de libros polo cosmos e todos se asombran de que saiba ler aquel home coxo enclenque que falaba un castelán de Castela recio, pero logo o seu cerebro sutil, maravilloso, facía malabarismos con amor, explicando as plantas monocotiledóneas e unha regra de tres e que Deus non existe. Por primeira vez, era 1933, viron os nenos un globo terráqueo e souberon que o orbe daba voltas arredor das súas cabezas. O fondo misterioso das palabras esdrúxulas revelouse como a música que é caligrafía, caricia e toda a dignidade humana buscando a paz perpetua. Chegaban á escola co estómago baleiro cheos de frío e barro e algúns non ían nunca, destinados a creer soamente no poder dunha ramiña de loureiro cravada na terra para espantar o trono a saraiva acidez do odio no pH hipersensible do subsolo. Algúns non ían nunca e son unha cifra máis nas tasas de analfabetismo que é a tristura polisílaba maiúscula despois dun punto. Algúns non ían nunca. E incluso eses non esqueceron ao mestre do tempo da República que desapareceu un día sen deixar rastro disimulando o brillo da súa tenrura, igual cos caracóis que raspan o mofo de cada pedra para suavizar o mundo, igual cos caracóis en cuxa cuncha pedagóxica medra unha espiral logarítmica, esa lenta matemática vital racionalista, igual cos caracóis, el, mestre do tempo da República, desapareceu un día sen deixar rastro, disimulando o brillo da súa tenrura. Chamábase Tiziano Picón e pasou fame no ventre da súa nai. A súa mente fabulosa de feto soñaba con flores de calcio, pan e proteínas que nunca chegaron aos seus osos pequeniños porque necesitaba fósforo o seu sangue. O neno raquítico era, porén, portador de luz. Que non veñan velo os tres magos a súa cabana humilde en Tudela de Duero, que non lle traian mirra, ouro, incenso, que non se achegue o poder á barricada do seu pequeno corpo envolto no ben máis prezado da liberdade. En pé, pobo obreiro, chamábase Tiziano Picón e pasou fame. A súa mente fabulosa soñaba con flores de calcio, pan e proteínas que nunca chegaron aos teus osos porque necesitaba fósforo o seu sangue. No camiño había un home. Chamábase Tiziano Picón. Era o mestre. Collía entre os brazos a miña tía unha nena coxa cunha perna deforme a causa da polio e como se fose un ramo exquisito de rosas en latín dicíalle la R con la O, ro, la S con la A, sa. Es una flor como tú, diferente a todas, tan hermosa. La R con la O, ro, la S con la A, sa. E despois, tenaz como un talo no medio da xeada, proseguía a lección de cousas ante o asombro de 50 nenos pobres alimentados con centeo e castañas e cuxa pel curtida era un libro de historia contemporánea. Ningún deles esqueceu o mestre da República que desapareceu sen deixar rastro disimulando o brillo da súa tenrura. Meteu na maleta un par de zapatos, un pantalón, a conquista do pan e a rabia contra o cacique. Marchou ao alborexar antes de que o sol delatase a súa bondade que fuxía agarrado a un caxato camiño abaixo para que o cura, o xuiz e o pai de familia de orde non berrasen o seu nome lanzando ao aire uns grillóns, unha bala e unha calumnia que lle atravesase o occipital ata matalo 3 veces. Unha a causa da delicadeza, outra a causa do saber, outra a causa da anarquía. Aí vai o poeta perfecto que non escribía poemas, senón panfletos preciosos e practicaba o amor ortográfico. Asinaba como Juan Expósito, un nome en nome do pobo e o apelido do senpai. Aí vai a utopía colle no tren cun nome falso cheo de verdade por dentro. Aí vai ninguén disposto a defender a todos coa súa vida. Aí vai o poeta perfecto. No cerco de Oviedo viu por primeira vez
as bombas de acio que matan máis porque é así como explota a metralla das estrelas. Era o crime cósmico do fascismo no medio do camiño onde había un home, chamábase Tiziano Picón, corría coa súa perna a rastro entre cadáveres que teñen os ollos abertos desde 1936. No cerco de Oviedo viunos por primeira vez para sempre. E mentres, en Castroncelos, os nenos preguntaban se mataran aquel seu mestre, incrédulos, porque non se pode matar a fórmula da circunferencia, nin a punta de pistola se escribe ben con V. De xamais souberon que el era un millón anónimo pelando patacas nas trincheiras, distribuindo munición e libros en camións naquele extremo norte da terra. Non imaginaron nunca que buscou entre os cascallos de Durango a vida da súa irmá como o resto dun cabalo que berra, e como compartiron de novo aquela fame fraterna que chegaba da infancia facendo ruido cunha culler nun prato baleiro de madeira. Había un home no medio do camiño. Chamábase Tiziano Picón, oulando en fronte dun orfanato, maldicindo a caridade burguesa, proclamando a felicidade como un dereito inalienable, a unión libre, o prazer, como a calquera especie animal de comprensión suprema. No medio do camiño da vida, pódese acabar coa vida dun home que está no medio dun camiño. Estaba agardando o capital cos 2 canos da súa escopeta. Estaba agardando o odio do militar armado de ignorancia e deber e unha gota sagrada de sadismo no medio do camiño. Pero el, Tiziano Picón, o neno raquítico de Tudela, levaba víveres á fronte de Aragón. Choraba cando ninguén o vía, agardeu, 86 anos despois, postos os pés no camiño. Viu derreterse o cinturón de ferro como un magma proletario consumido no inferno, e aqueles nenos, perseguidos por proxectís, subir a barcos e a trens abortados das súas nais aos 10 anos de ter nacido. Eu choro cando ninguén me ve, agastí Tiziano Picón, miliciano da cultura, que alfabetizaban nenos feridos en hospitais de Barcelona, e ao rematar a lección pechaba tras de si a porta, disimulando o brillo da súa tenrura. No camiño había un home. Eu digo en alto o seu nome. Chamábase Tiziano Picón ou ninguén cruzando todas as guerras na fronteira con Francia. No rexistro non entregou nada, ia só coa súa pureza. Incluso as súas pegadas as borraba o vento na área de Argelés. E no campo de Bram, no ano 40, a lucidez da súa mente escapa dun barracón sen que o corpo poida seguila. Nin Deus nin amo, dicía. Poucos meses despois, enterraron a Juan Expósito nunha fosa común, un nome en nome do pobo e o apelido do senpai. No rexistro non deu o seu nome, ia só coa súa pureza. Incluso as súas pegadas as borraba o vento na area de Argelés. Pero no camiño hai un home que nunca se foi de nós, aunque o estivese agardando a historia, para matarnos canda ele estirparnos o soño como quen arranca unha víscera e está o abismo esperando para roela ata que dela non quede nada nin del nin de nós. A última palabra que escribiu foi Vitoria, que nunca se foi de nós, aunque estivese agardando a historia. No camiño hai un home, eu digo en alto o seu nome. Chamábase Tiziano Picón e segue a ser o mestre da escola.